Hamás inclínase por aceptar o plan de paz en Gaza proposto por Donald Trump. Asegúrao unha fonte próxima á organización terrorista. Hai máxima expectación, pero non se agarda unha resposta oficial, polo menos ata mañá. Chuvías torrenciais e máis de 200 litros por metro cadrado en só 12 horas. É o balance que deixa o temporal Gabriel o seu paso polas Illas Baleares. As autoridades xa pediron a asistencia da UME. A borrasca deixa nas illas 2 feridos graves. Atrásase un ano, ata finais de 2027, a chegada a Galicia de operadores alternativos a Renfe como Irio ou Iogo. A información que lles trasladou o Adif ás operadoras interesadas en entrar na conexión de alta velocidade Galicia-Madrid. Hoxe estaremos no teito de Monforte. Un equipo da Televisión de Galicia foi testemuña das obras de restauración da cúpula da Igrexa dos Escolapios, que data do ano 1619. Boas noites. Donald Trump dalle a Hamás 3 ou 4 días para responder ao plan de paz para Gaza pactado con Israel. Fontes próximas á milicia palestina din que están inclinados a aceptalo, aínda que non se espera unha resposta oficial ata mañá. O líder israelí Benjamin Netanyahu negou hoxe que a proposta contemple un Estado palestino, a pesar de que sí aparece nun dos puntos do plan. O mundo agarda a resposta de Hamás para poñer fin a 2 anos de guerra en Gaza. A milicia integrista está consultando o documento pactado entre Washington e Tel Aviv, pero aínda é cedo para responder, transmitía o ministro de Exteriores de Qatar, escenario das negociacións. Fontes próximas a Hamás din que están inclinados a aceptalo e que a decisión podería chegar este mércores. Teñen 3 ou 4 días, explicaba hoxe Donald Trump. Se din que non, o seu final será moi triste. O plan obrigaría a liberar os 48 reféns israelís que seguen na franxa en menos de 72 horas. Hamás tería que aceptar tamén non xogar ningún papel no futuro da rexión. Este quedaría en mans dunha chamada Xunta de Paz, presidida polo propio Trump e coa participación do ex-primeiro ministro británico Tony Blair. Un dos 20 puntos do plan inclúe, aínda que de xeito vago, a meta dun futuro Estado palestino. Netanyahu aceptouno onte na Casa Branca, pero hoxe negouno nunha mensaxe dirixida ao pobo israelí. De momento, a proposta suscitou un aplauso case unánime da comunidade internacional. Apóiana os principais países árabes, Rusia e a China, e prácticamente todos os europeos. Precisamente desde este xoves no Foro La Toja Vínculo Atlántico vais a analizar o plan de paz para Gaza presentado por Donald Trump. O rei Filipe inaugura este espazo de debate e reflexión en que participarán o ex-primeiro ministro israelí Ehud Olmert e un activista palestino, Samer Siniglawi. O plan para Gaza abre unha nova fenda no goberno. Os ministros de Sumar falan de farsa e presionan a Sánchez para que o rexeite, mentres este dá a benvida á proposta impulsada polos Estados Unidos. O Partido Popular cree que se trata dunha saída realista. A primeira reacción do goberno chegou cun chío do presidente dando a benvida a ese plan de Trump para Gaza para poñer fin ao sufrimento. Pouco despois, os seus socios de Sumar posicionábanse en contra. Un ultimátum grotesco, una imposición que legitima la impunidad de Israel. Os 5 ministros de Sumar asinaron un comunicado rexeitando o que consideran unha imposición. Din que non permite o dereito á autodeterminación de Palestina. No podemos aceptar un plan que excluya a los palestinos, ni una paz que solo busca consolidar la impunidad de Israel. Unha posición que non comparte o ministro de Exteriores, que insiste en que hai que explorar calquera vía para a paz. Y para terminar con esta masacre de inocentes, demasiados muertos ya inocentes, desde luego que es algo que uno tiene que apoyar como hace España. O Partido Popular cualifica de realista a proposta do presidente dos Estados Unidos. Abre la puerta, en primer lugar, a parar la guerra, por supuesto a la entrega de los rehenes, a reconstruir Gaza, a que Gaza siga siendo un territorio palestino y que Gaza siga gobernada por palestinos. Es la oportunidad que tenemos para parar este disparate. 30 de setembro e o Goberno non presentou os presupostos xerais para o próximo ano. Incumpre así o prazo legal marcado pola Constitución por terceiro ano consecutivo.
Foi en novembro do 22, na anterior legislatura, cando se aprobaron os últimos presupostos. Dende entón, o Goberno foi prorrogando esas contas. E agora, por terceiro ano consecutivo, incumpre o mandato da Constitución, que di que o proxecto ten que presentarse polo menos 3 meses antes de que remate o ano. Pero chegou o día, nin sequera está aprobado o trámite previo do teito de gasto e os obxectivos de déficit. Estamos ajustando ya los últimos números. O Goberno insiste en que se presentarán pronto. Estamos ultimando los detalles para presentar los presupuestos y tendrán información precisa. Conversaciones hay, claro que hay, sí. Conversas, iso sí, complicadas. Tienes un Congreso con una complejidad parlamentaria como la que es, pues esto te lleva seguramente a tener que alargar algo más los plazos. Dentro da coalición, Sumar apura o PSOE. El Gobierno debe presentar unos presupuestos que expliciten cuál es nuestro proyecto para el país. E dentro de Sumar aínda hai quen mete máis presión, o seu deputado da Xunta Aragonesista. Si el presidente del Gobierno no es capaz de aprobar unos presupuestos, debe convocar elecciones. Tamén o PP se suma á crítica. Tantas y tantas cosas que dependen de un presupuesto es lo que necesita España y los españoles, y no un presidente del Gobierno que lo único que quiere es resistir en la Moncloa. O Partido Popular volveu pedir no Senado a dimisión da ministra de Igualdade polos fallos das pulseiras antimaltrato. Ana Redondo acusa os populares de crear alarma social co tema e asegura que as mulleres están protegidas. Se lo digo claro, tiene que dimitir ya. Usted ha mentido, ha negado la gravedad del problema y ha negado la cantidad de alertas de todo tipo que estaba recibiendo continuamente durante meses. Deje ya de hacer el ridículo con sus explicaciones, asuma de una vez su responsabilidad y váyase por fin a su casa. No ha habido asesinada ninguna mujer llevando el dispositivo. No es verdad. Es un bulo que ustedes han insistido en repetir. Igual que no es verdad que haya pulseras de AliExpress. Lo único que hay de AliExpress es su oposición destructiva. A violencia vicaria a que exercen os maltratadores contra os fillos da vítima será un delito específico recollido no Código Penal. Haberá penas de ata 3 anos de prisión. Aprobou no hoxe o Consello de Ministros e teralle que dar luz verde ao Congreso con maioría absoluta. 65 nenos foron asasinados vítimas deste tipo de violencia desde 2013, data desde que hai rexistros. A lei tamén recoñecerá a irmáns ou parellas das mulleres vítimas de violencia machista. Proteger, es lo fundamental, proteger a las víctimas, pero también concienciar a la sociedad española sobre la necesidad de acabar con estas violencias tan radicales, tan salvajes, tan absolutamente inconcebibles. Da economía, xiro na OPA do BBVA sobre o Banco Sabadell logo de que o magnate mexicano e principal accionista individual do Banco Sabadell anunciase hoxe a súa intención de acudir á OPA do BBVA. Rompe a unanimidade do voto no Consello de Administración da entidade e canxeará 194 millóns de accións cun valor de 634 millóns de euros por títulos do BBVA. La decisión del consejero David Martínez de acudir a la OPA es una clara muestra del enorme atractivo tanto de la oferta como del proyecto de unión con BBVA frente al proyecto de Banco Sabadell en solitario. Y es especialmente relevante porque se trata de uno de los mayores accionistas de Banco Sabadell, con casi el 4% de las acciones y miembro desde hace años de su Consejo de Administración. O Adif reactiva a liberalización da alta velocidade a Galicia, pero atrasa un ano a entrada de operadoras alternativas a Renfe para facer o traxecto entre Galicia e Madrid. O xestor ferroviario mantén a previsión de liberalizar 32 servizos diarios do AVE galego, aínda que asume que os contratos non se asinarán ata finais de 2027. O Adif envioulle esa proposta a 37 empresas, entre elas a Ouigo e Irigo, e xa mostraron o seu interese por facer o traxecto entre Galicia e Madrid. O Parlamento galego aproba unha iniciativa para reclamar ao Goberno que inicie negociacións urxentes con Ryanair para evitar o illamento aéreo de Galicia. A proposición non de lei foi aprobada cos votos a favor de BNG e do PPDG e a abstención do PSDG. Demandan a intervención conxunta dos Ministerios de Transportes e Traballo para que a compañía aérea manteña o seu nivel operativo nos aeroportos de Santiago e de Vigo. Se van circular estes días pola autovía A6, teñan en conta que as obras de mellora no túnel de San Pedro en Pedrafita obrigan a cortar parte da calzada en sentido Coruña. Demetrio.
Sí, é xusto dende este preciso instante hai apenas 5 minutos que se produciría a ese corte. Falamos dun tramo de uns 3 km deste túnel que poden ver aquí ao fondo, precisamente o túnel de San Pedro. Queda cortado o tramo sentido deste túnel, o tramo sentido a Coruña, e habilítase o tramo sentido Madrid nas dúas direccións, tanto para Coruña como para Madrid, así que todos aqueles vehículos que veñen de Madrid teñen que acceder ao carril contrario para poder circular sentido a Coruña. Unhas obras que se van manter, que obrigan a manter pechado este tramo ata o próximo venres, ata a 1 da mediodía, así que esas obras de mellora que se están levando a cabo en 3 túneles na parte galega, falamos deste de San Pedro, como do Cereixal e o de Docos, vais abaixo hai outro túnel, o de Docos, que tamén vai ser mellorado. Levan obras facéndose dende o pasado mes de xuño, obras de mellora, de acondicionamento e de modernización deste túneles para contar con mellores infraestructuras, así que dende hoxe ata próximo venres a 1 do mediodía. Lembre, se van circular por este tramo da 6 á altura de Pedrafita neste túnel de San Pedro, ármese de paciencia porque a circulación vai ser máis lenta. Grazas, Demetrio. Santiago comezará mañá a aplicar a taxa turística. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia negou a paralización cautelar que pedían os hosteleiros. Patricia. Sí, a Asociación Unión Hoteleira Compostelana solicitara a súa suspensión cautelar nun último intento por impedir que a medida entrase en vigor, pero o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia denegoullo o considerar que non apreza prexuízo económico inmediato e evidente para estas empresas hoteleiras. No seu auto argumentan que este novo tributo non o van pagar estas empresas hoteleiras, senón as persoas que pernocten en Santiago. Deste xeito, dende mañá, Santiago únese a Coruña, que empezou xa a aplicala este luns, e convertiránse nas dúas primeiras cidades galegas en aplicar esta taxa turística. Na práctica tradúcese en que os visitantes deberán pagar entre 1 e 2,5 euros por persoa e noite en función do establecemento, da categoría do establecemento hoteleiro no que se aloxen, e ata un máximo de 5 días. En Vigo, Estelantis parará a súa produción a finais de outubro. Con ela serán 7 as factorías do grupo que suspenderán a súa actividade temporalmente en Europa ante o estancamento do mercado comunitario. Estelantis explicou que a nivel global a decisión responde á necesidade de axustar o ritmo de fabricación de vehículos á demanda e á xestión de stocks antes de fin de ano. Ademais dos centros de España, a parada afectará tamén os de Francia, Italia, Polonia e Alemaña. Un feito sen precedentes que tamén está a xerar inquietude entre os traballadores afectados. A Garda Civil detivo un home de 48 anos en Becerrea por presuntamente causar un incendio forestal o pasado día 18 de setembro. O detido, de nacionalidade portuguesa, estaba realizando tarefas de roza cun tractor cando o índice de risco de incendio era alto, é dicir, estaba prohibido. Todo parece indicar que as chispas que saltaron ao rozar cas pedras foron a orixe do lume. Está acusado de delito de incendio forestal por imprudencia e doutro contra o dereito dos traballadores por ter un empregado sen contrato. E seguimos moi pendentes das chuvias no leste peninsular, aínda que con menos forza a auga segue causando problemas, sobre todo nas Illas Baleares. O peor esta tarde está en Ibiza e Formentera. As autoridades pediron axuda a UME ante a acumulación de precipitacións de máis de 200 litros por metro cadrado. De momento, o temporal deixa nas illas 2 feridos graves. Ibiza amenceu este martes con chuvias torrenciais, pero coa previsión de que irían a menos co paso das horas. Pero non foi así. A fronte quedou parada sobre a illa, colapsando sumidoiros e anegando prácticamente toda a capital. Ya no solo por intensidad, sino por acumulación, empezábamos a tener problemas con el drenaje. Este fenómeno no terminaba de moverse, ha seguido descargando y tenemos acumulados de más de 200 litros por metro cuadrado. Exactamente 236 litros en 12 horas na cidade de Ibiza, onde varias estradas de acceso quedaron cortadas. Non se chegaron a suspender as clases, pero houbo que desaloxar unha escola ante sinais de danos estruturais. 2 persoas quedaron feridas graves por caídas, unha delas un ancián que se precipitou por un sumidoiro. As autoridades pediron a asistencia da UME. Ademais do de Mallorca, 2 contingentes con base en Valencia están xa a camiño do arquipélago. Os bombeiros realizaron unha trintena de intervencións. Enviouse unha mensaxe de alerta aos móviles pedindo á poboación que non saíse das casas e procurase os pisos altos. A media tarde, a EMET rebaixou de vermello a laranxa o nivel de alerta.
Tamén na Comunidade Valenciana se rebaixou a gravidade do aviso vixente para Alicante. Espérase que os restos do ciclón Gabriel desaparezan por completo durante a madrugada. Falamos de acumulacións de auga importantes, pero son datos que ás veces non somos quen de interpretar. Por exemplo, Ibiza rexistrou hoxe 200 litros por metro cadrado en 2 horas. Iso en cota, en altura, serían 20 centímetros, que non parece moito, pero son cantidades que provocan anegamentos en lugares en que as pendentes levan toda a auga a un mesmo punto. Así, en Molina de Segura, con menos choiva que en Ibiza, acadáronse inundacións dun metro de altura, xa bastante perigosas, pero lonxe, por sorte, das cotas da Dina, de hai 11 meses en Valencia, onde moitos puntos superaron os 2,5 metros. Un terremoto de magnitude 6,9 graus sacudiu Filipinas. Houbo importantes danos materiais e os servizos de emerxencia están activados para asistir a posibles vítimas. Hai activa unha alerta de tsunami de nivel laranxa en varias provincias, así que as autoridades recomendan á poboación alonsarse das zonas de costa. Máis asuntos. Un voo que facía a ruta entre Londres e Alacante tivo que aterrar de emerxencia en Francia ante os disturbios que estaban a causar un grupo de pasaxeiros. Estaban a celebrar unha despedida de solteiro e acabaron detidos. Segundo as testemuñas, consumiran moito alcohol. É o momento en que os xendarmes franceses acceden ao avión. Os aplausos do resto de pasaxeiros dan idea da tensión que viviron no voo. O comportamento dun grupo de viaxeiros da ruta entre Londres e Alacante obrigou a facer unha aterraxe de emerxencia na cidade francesa de Toulouse. Segundo as testemuñas, o grupo consumira moito alcohol e foron groseiros durante o percorrido, chegando a colocar os pés por riba do repousacabezas doutros pasaxeiros ou cuspindo. Algúns relataron que o detido mesmo berrara a súa intención de abrir a porta de emerxencia en pleno voo. Unha situación que xerou alarma dentro do avión, o que obrigou a esa aterraxe de emerxencia para que intervisen as forzas de seguridade galas. O prezo da cesta da compra sobe menos, pero segue a subir. Un 2,5% no último ano, segundo un estudo recente da OCU. E iso tamén se está a notar no menú do día que ofrecen bares e restaurantes. Revolto de cogomelos e gulas en glute de primeiro e salmón á prancha con verduras grelladas e salsa de vermú branco de segundo. É unha das propostas do menú deste restaurante do centro da Coruña. Intentamos trabajar con uno de los platos, tanto los primeros como de los segundos y los postres, que no lleve gluten, para tener opciones para la gente que es celíaca. Y nada, es una cocina un poquito diferente, trabajamos tipo un menú ejecutivo que no sea tampoco muy copioso, pero siempre con muy buen producto y muy buena elaboración. Serven cada día entre 75 e 80 menús, 2 pratos e sobremesa ou café a escoller, todo por 14,50 euros. Neste outro restaurante poden chegar a sair da cociña ata 200 menús diarios con 4 primeiros e 3 segundos a elixir. Aquí prima a variedade, o prezo 14 euros con sobremesa, café e bebida. Cociña tradicional, non sei o que nos dedicamos. A variación que hubo, lóxicamente, foi pois, no precio, pero tamén simplemente se sube €1, polo tanto tampouco non... Eu penso que todo o mundo que está normalmente todos os días no supermercado sabe de que vai. En general han subido un pouco los precios, no mucho, se han mantenido, pero un poquito sí que han subido. Creo que é unha opción máis económica que comer de carta. Tamén é unha opción máis rápida porque son entre os menús preparados. O menú segue a ser a opción máis interesante para quen ten que comer fora da casa por traballo. Un dos produtos estrela da estación que acaba de comezar o outono é a castaña asada. E un dos lugares onde poden degustalas estes días é o recinto feiral do San Froilán, onde xa hai varios postos de castañeiros. Son de feito os primeiros da tempada. Antonio Pereira leva 50 anos comezando a temporada de castañas asadas no San Froilán, en Lugo. Este ourensán sabe, como castañeiro veterano que os días de maior demanda son os máis frescos, aínda que non deixe de vender este produto faga o tempo que faga. Co frío véndense máis. Co frío apetece máis, a xente entra máis. É o que hai. Entra moito co frío é o que hai. Venen a comprar máis. Se fai moito calor, por non apetecen tanto. Dourense son tamén as castañas asadas que ofrecen outros castañeiros nesta feira que marca o inicio da tempada.
Din que este ano o produto ben san e de excelente calidade, polo que ten moi boa saída. La verdad que estamos muy contentos y la castaña varía, depende del cartucho que cojas, tiene de 3 euros, que vienen 18 unidades, de 4 euros vienen 24 y de 5 32 unidades. La castaña de Ourense y de momento va bien, pasé la primera, está muy buena. Son ademais castañas de calibre grande, as ofertadas no recinto feiral lugués cun prezo mínimo de 2 euros a dúcia. A pandemia, seguro que moitos o recordan, disparou a venda de bicicletas. No 2020 vendéronse o dobre de bicis que de coches. Había ganas de sair ao exterior. 5 anos despois, preguntámonos se aquel negocio se mantivo no tempo ou pola contra desapareceu ca chegada da normalidade. Ano 2020, unha cidade galega ao chou, máscaras no rostro, bicis e máis bicis no asfalto. Foi, poderíamos dicir, o ano da bicicleta. A época da pandemia, aí máis ben se despachaban bicicletas, porque todos querían comprar bicicletas e houve un momento que as casas comerciales quedaron sin bicicletas e non había bicicletas para servir. E botamos un par de anos ou así, pois que te vías negro para conseguir bicicletas. Se vendió todo. Sí, conseguimos vender todo lo que había en tienda, incluso bicicletas, a lo mejor que ya pensabas que te iba a costar un poquito vender porque se quedaban un pouco anticuadas. Como non había stock, lo que había, salía. Foi unha desescalada sobre rodas, proliferaron as tendas de bicicletas. Contanos en Oliveira, por exemplo, que había días de vender ata 7 unidades, unha realidade que nada ten que ver co actual. Ando un bache o sector da bici, non? Ahora mesmo estánse vendendo ano, pois ao mellor 80, 100 bicicletas, pero bueno, hubo anos de vender 300 bicicletas. En este momento la venta está estancada outra vez. E as grandes empresas teñen que reflexionar e empezar a fabricar, e o mercado teñen que baixarlle o precio ás bicis. Pero yo creo que vienen tiempos complicados. De feito, nestes dous negocios a viabilidade da tenda ven a grazas ao taller. O elevado prezo das bicicletas fai que a xente prefira arranxar as vellas antes que facerse cunha nova. Vaya como exemplo a zona de Santiago de Compostela. Na pandemia había unhas 12 tendas, agora quedan 4. Unha carreira a do negocio das bicicletas con moitos remontes. Por nostalgia, comezou facendo miniaturas para o seu círculo máis cercano. Hoxe Maica Garrido recibe encargos de familias que lle piden réplicas das casas das súas vidas. É un traballo, van ver, do máis minucioso. A autora prefire non chamarlles maquetas. Son dioramas, porque representan unha escena. Esta é a fonte Cabalar de Tribes, que era onde parábamos sempre a xantar cos meus avós cando íamos ao Bierzo. O táper de Majefesa que levaba sempre a miña avoa cos bistecs e a tortilla. Esta é a casa do Bierzo da miña avoa. Esta é a miña avoa, que se parece bastante, berrándolle o meu avó, que estaba aquí abaixo, sempre estaba sentado lendo o Faro. Eu sacando unha foto e meus pais. Se reconocen polo cor do pelo, a roupa, sempre me envían fotos e según as fotos pois eu pinto. E ha de ser moi meticulosa. A escala de 1,87, 2 centímetros a figuriña, máis ou menos. Hai las de 1,150 non chega a 1 centímetro. E non tardaron en chegar os encargos de fora da propia casa. Na man teño algo que para mí é moi especial, xusto é a fachada do que temos aquí detrás, no? Que é a fachada do meu centro académico. Agora mesmo tengo un encargo de 5 casas iguais tamén, para repartir pola familia. E sempre é moi emotivo, porque claro, volves a ver a casa que o mellor xa non existe. O instrumento que máis usa son as pinzas de reloxeiro, para traballar a nostalgia. Zara celebra o seu 50 aniversario cunha colección de produtos deseñados por 50 creadores internacionais. Uniron a súa creatividade á marca galega a artistas tan selectos como Annie Leibovitz, Norman Foster ou a cantante Rosalía. Zara destaca que son referentes pola súa imaginación, innovación e creatividade. Deseñaron chaquetas, bolsos, cadeiras e mesmo un transportín para mascotas. Os beneficios da colección irán destinados a organizacións benéficas e sen ánimo de lucro. Presentarase ao público nunha pop-up durante a Semana da Moda de París. Erguida no ano 1619, a cúpula da Igrexa dos Escolapios constitúe un emblema da rica historia arquitectónica de Monforte. Sempre a contemplamos desde a distancia, pero hoxe, inmersos nos traballos de restauración, temos a oportunidade de ascender 40 metros e achegarnos á súa impoñente silueta.
Leva 400 anos soportando o sol e as xeadas de Monforte. Hoxe, agochada entre os andamios, a cúpula da igrexa dos Escolapios xa loce outra cara. Traba auga dentro, pero tamén porque coa calefacción do edificio, todo o aire quente subía cargado de humidade e condensaba nos cupilino e na linterna do edificio. Esta cúpula testemunha da historia leva consigo varias marcas. O terremoto de Lisboa de 1755 deixou dúas grandes grietas na súa estrutura e nos anos 80 un raio tamén se fixo sentir. Canteiros e restauradores traballaron manualmente na limpeza e sellado desta cúpula. Algunhas destas pezas de granito estaban tan danadas que tiveron que ser substituídas. Na linterna, un piso de andamios máis arriba traballaban hoxe os restauradores nesas pezas máis minuciosas de labra fina. A máis de 40 metros do chan, o balaustre, o copulino e a frecha de remate son as partes esculpidas da obra que precisan un proxecto por parte dos restauradores tanto de limpeza como de reposición. Reposición de certos elementos que faltaban, sobre todo na parte superior do cupulín. A cúpula estreará ventás de madeira cun novo sistema que con cristais fixos permitirá circular o aire e non crear condensación. Vanse cambiar con esta solución de madeira durable, de castiñeiro e tamén iroco, e tamén vidrios de seguridade por temas das aves e que garantan a ventilación intermedia entre eles. O proxecto segue en marcha cun presuposto de 572.000 euros e estímase que estea rematado co ano. En Brescia, no norte de Italia, atopamos unha historia de civismo e misterio. Un encapuchado percorre a cidade polas noites tapando as pintadas que outras persoas fixeron nas paredes. Publica os vídeos nas redes sociais, pero asegura que non é un heroe. Como explica nas notas que deixa, di que o seu é un acto de amor urbano. Empezou en solitario e agora xa se lle viu grabando en equipo. Imos agora con outro heroe enmascarado. Celebrase este mes o Día de Batman e nos aquí na Televisión de Galicia tivemos o mellor Batman da historia e o mellor Robin, os da serie de televisión de 1966. Unha festa para os sentidos. Cores brillantes, villanos ben charramangueiros e, sobre todo, as icónicas onomatopeas. Unha parodia optimista que era puro entretemento. Estamos afeitos a que o home morcego sexa un tipo escuro, moi formal, pero este Batman non se tomaba tan en serio a sí mesmo. Vémonos mañá á mesma batora, na mesma Batcanle.